Satisfacción no seo da confraría rianxeira tralo anuncio da licitación do asfaltado da esplanada portuaria por parte de Portos de Galicia. Dende o opósito solicitaron a ampliación dos traballos a outros dous traitos que non estaban incluídos inicialmente no proxecto, posto que o mal estado do firme supoñía un risco mesmo para a seguridade dos usuarios. Levamos tempo traballando na ejecución do asfaltado este, e incluso ahora, fai un mes, más ou menos, pedimos a ampliación deste asfaltado, o cal Portos acedeu a facelo, que é o asfaltado que está entre a lonja máis o club de remo, incluso o asfaltado todo que dá hasta a lonja bella, que está en cemento, arreglalo todo. Chamáronos fará máis ou menos 15 días e deixáronos que sei que iban a ejecutar eses dous tramos, que non supondría nada a maiores. Ademais das melloras no firme, dende a confraría insisten na necesidade de acometer a reordenación da dársena trasladando as embarcacións da terceira lista ás inmediacións da lonxa para posibilitar a ampliación do náutico. Fará un ano, máis ou menos, tuvemos un problema cos de sétima, quedamos en que ibas a facer unha reordenación da dársena e íbamos ahora a trasladar aos de terceira lista máis cerca da lonxa, e o náutico gañaría espacio tamén para a súa ampliación. Era unha obra, a verdade, que interesante. Esperemos que se ejecute o antes posible para o polo de Rianxo, porque sería bo. Agardan que Portos atenda as súas peticións e satisfaga unha demanda xa histórica da confraría rianxeira.